Moi boas de novo. Bueno, a verdade é que sei que non están acostumados, pero lles vou a pedir disculpas porque antes fixe unha referencia ao presidente que o mellor non era a caída. Pero creo que ao respecto do que dixo o conselleiro me reafirmo na miña consideración sobre a súa comparecencia. Vostedes se ten convertido nun conselleiro do fotocol, do eslogan, da incapacidade real para tallar os problemas deste país. Porque cando vostede fala de políticas de familia e, polo tanto, tamén, neste caso, veo aquí a falar de políticas de demografía, non é capaz de ir á raíz do problema. E a raíz do problema, se teño insistido xa na anterior comparecencia, que ten que ver coas condicións socioeconómicas deste país. E ese asistencialismo significa, por exemplo, que vostede que é o responsable da consellería debería explicar por que se incumple a Lei de Inclusión Social de Galicia e todavía está sin redactar, sin poñer encima da mesa ese decreto que decía a lei que tardarían 6 meses da súa aprobación para que fose eficaz unha parte da Lei de Inclusión Social de Galicia. Por que hai ese retraso? Porque hai incapacidade ou poucas ganas de solventar os problemas deste país. Cando falan de política social, vostedes se restrinxen estas 4 cousas que repiten cada vez e arriesga. Unha arriesga que eu lle dou o dato e vostede non me rebate. 50% das solicitudes presentadas están sendo denegadas. 50%. Pero é máis. Que porcentaxe de poboación se atende con esa arriesga? Máis de 600.000 galegos en situación de exclusión, apenas 17.000 arriesgas concedidas. Ou 13.000. Por favor. Eso significa que o grado de responsabilidade desta consellería coa xente que peor está a pegar é absolutamente nulo. Depois, encima da mesa, unha realidade. 1.300, 1.700 persoas dormen ao raso todos os días neste país. A súa política para solventar a situación, nula, absolutamente nula. E cando fala de propostas, non se pusemos propostas encima da mesa. E vostedes ni siquiera coñecían a realidade. A primeira proposta é a proactividade e a conexión entre os servizos sociais deste país, entre os concellos e a Xunta de Galicia. Como é posible que teña que peregrinar por todas as administracións unha persoa que está na calle para pedir unha axuda e que lla deneguen? Lla deneguen porque lle falta un trámite burocrático. Cando a Xunta debería de facilitar e ser proactiva para eso. Como é posible que non se gaste nunca nin o 70% das axudas de emerxencia social deste país? Como é posible que os servizos sociais deste país non teñan coñecemento do conxunto de axudas? Ou como é posible que por esa reforma da administración local os concellos non podan contratar máis personal para facer os informes necesarios para outorgar as axudas? Ese ten que ver con vostedes. Pero sobre todo, vostedes teñen no seu plan estratégico recoñecido a maior gravidade desta situación. E estamos falando de loita de clases. Vostedes defenden unha clase, eu defendo a outra. Por qué? Porque a transmisión xeracional da pobreza, especialmente no caso das persoas máis novas. Que quere dicir eso? Que a persoa nace pobre e a súa familia pobre e os seus fillos son pobres. Porque vostedes non queren darlle oportunidades a xente de salir dese método de exclusión. Porque defenden solo unha parte da poboación e non o conxunto da poboación. Mire, cando me fala vostede de crear... novas escolas infantís nos polígonos industriais, debería explicarme porque o plan estratégico dice especificamente para empresas grandes. É que estamos unha vez máis dando diñeiro público para servicios de empresas grandes. É que as pymes non o necesitan. É que os concellos pequenos non o necesitan. É que algún día vamos a ser capaces de coñecer de unha vez por todas esa famosa casa niño. Eu teño, de verdade, unha situación interna que non me deixa vivir, porque levo 3 anos escoitando como vai ser a casa niño e todavía non recoñezco onde están nin como van a ser, porque o modelo hai que coñecelo para ver si é un modelo factible ou desexable para o rural do noso país ou incluso para a costa do noso país, porque un dos problemas que ten que ver neste país coa situación das escolas infantiles é a deficiente ubicación de moitas das nosas escolas infantís que son inaccesibles para unha parte moi importante da poboación. Ou, por exemplo, escolas infantís que ni siquiera teñen horario de tarde neste país. Vostede pode falar de moitas plazas, pero hai escolas infantís que non teñen horario de tarde e, por tanto, non poden atender a traballadores con turnos. E cando me falo de flexibilidade e de que vostedes se me propoñen de que hai que trasladalo ás empresas, debería explicarme como se compatibiliza eso coa súa reforma laboral, que tamén ten outra cousa que unha perla do Partido Popular. Resulta que eu, para o cuidado do meu fillo, para ir ao médico, teño unha licencia retribuída en algúns convenios. Ah,
pero que eu deixe de ir a traballar para obtener o meu fillo tamén computa nese porcentaxe que lle dá dereito ao empresario asumado algunha baixa e despedirme de forma legal do meu posto de traballo porque me asuntei do meu posto de traballo aínda que tivera un permiso de acompañamento aos meus fillos. Eso é a reforma do Partido Popular. Por lo tanto, cando me fala de flexibilidade, sexan realistas. E cando fala de flexibilidade, fálame desa reforma laboral que ten incrementado os contratos a tempo parcial con xornadas por encima das 8 horas a pesar de que se cotizan 6, 5, 4, 3 ou 1. Esa é a realidade do Partido Popular. Por lo tanto, vostede, unha vez máis, política de propaganda é da mala. Na mala política de propaganda. Posiblemente que cando falamos da familia, a única familia que coñece o Partido Popular é a familia mafiosa de organizacións como as que teñen montadas en Valencia, en Baleares, en Madrid, en sitios dese tipo onde se ten demostrado que o Partido Popular é organización pensada para delinquir e non para gobernar. Más nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Vou a retirar a expresión esa de familia porque non me parece a caída aquí. Queda retirada esa expresión e, consecuentemente, pois teño que lle chamar a orde. Sí, no, cuidado, que eu estaba atento ao debate. No, hombre, claro, por favor, que hai cousa que non se pode permitir. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Adán.